Cambados volve a apostar pola fórmula do cupaxe musical que tamén funcionou o ano pasado para un dos días grandes da Festa do Albariño. O venres 3 de agosto o escenario da Praza de Fefiñán subirá a Orquestra de Jazz de Galicia, que irá mesturándose con Uxía, Martirio e Pedro Guerra. Queríamos ademais vincular non solamente que fora unha cousa fría que poideras trasladar a outros lugares, vinculalo con esa relación co viño cambadés, e tentar mostrar a variedade e diversidade e a grandeza da música galega en formatos que habitualmente a xente non está acostumado. O espectáculo comezará a partir das 10:30 da noite e estará presentado por Xurxo Souto. A cantante Uxía asumirá o papel de anfitrioa neste concerto cupaxe albariño 100%, presentando un repertorio pouco habitual con dous artistas que revolucionaron os seus xéneros. No meu caso procuro que se sintan a gusto, que se integren o mellor posible neste proxecto. Faremos algo xuntos, iso sí, non será un segredo porque ten sentido, non? Que nos xuntemos. O Albariño vai axudar tamén a esa confraternidade, sempre di que o bo viño fai cantar. A música da Orquestra de Jazz de Galicia actuará de telón de fondo. Sobre o escenario axudarán a defender a riqueza da música galega e a súa capacidade de mestura coa internacional. Que hai outra maneira de facer as cousas, hai outros enfoques posibles para amosar a música en directo en Galicia, para poñer en valor a nosa música e os nosos músicos, tamén para contar coa axuda, coa colaboración de artistas consagrados que se achegan moitas veces e descubren algúns perfís da música galega que non coñecían. Estou moi seguro que desas experiencias eles tamén darán boa conta do que se fai en Galicia. Este será o primeiro concerto no que se poña en marcha o novo sistema de seguridade na Praza de Fefiñáns, co control de aforo dun máximo de 5.000 persoas, a videovixiancia e a prohibición de entrar con envases de vidro.